araña se va quitando poco a poco de la araña. No ha dormido esta noche, pero no está cansada. No miró ningún espejo, pero se siente todo guapa hoy. Ella se ha puesto color en las pestañas, hoy le gusta su sonrisa. No se siente una extraña, hoy sueña lo que quiere, sin preocuparse por nada. Hoy es una mujer que se da cuenta de su alma. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño, nadie puede hacerte daño. Hoy vas a comprender que el miedo se puede romper con un solo portazo. Hoy vas a hacer reír porque tus ojos han cansado de ser llanto, de ser llanto. Hoy vas a conseguir reírte hasta de ti y ver que lo has logrado. Hoy vas a ser la mujer que te dé la gana de ser. Hoy te vas a querer como nadie te ha sabido querer. Hoy vas a mirar para adelante, que para atrás ya te dolió bastante. Una mujer valiente, una mujer sonriente, mira cómo pasa. Hoy nació la mujer perfecta que esperaban, ha roto sin pudores las reglas marcadas. Hoy ha calzado tacones para hacer sonar sus pasos. Hoy sabe que su vida nunca más será un fracaso. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño, nadie puede hacerte daño. Hoy vas a conquistar el cielo sin mirar lo alto que queda del suelo. Hoy vas a ser feliz aunque el invierno sea frío y sea largo, y sea largo. Hoy vas a conseguir reírte hasta de ti y ver que lo has logrado. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño. Bueno, interrumpimos de novo a programación en Radio Filispín porque continuamos ca visita de personas que asisten ao Colegio Cruceiro de Camido. Bos días, amigas e amigos. Bo día, Radio Intes de Radio Filispín. Somos o alumnado de cuarto B do Colexio Cruceiro de Canido. Con motivo da celebración do 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, traballaremos o lema "O patrimonio tamén ten nome de muller". Pretendemos poñer en valor o saber, a experiencia e a memoria das mulleres das nosas familias e a nosa contorna, destacando o papel fundamental que tiveron e teñen na conservación dos oficios tradicionais, como transmisoras e protectoras do patrimonio galego, como o fixeron e o fan tecedoras, panadeiras, costureiras, oleiras, queixeiras, palilleiras, lavandeiras, labradoras, etc. Imos facer unha homenaxe especial, ademais de a todas esas mulleres que tanto nos dan cos oficios tradicionais, as costureiras. Hoxe entrevistaremos a unha costureira. Tivo a amabilidade de vir a contarnos algunhas das súas experiencias. Moi ben, moi Bo ben. día, María. Hola, bon día. De onde é? Eu nací en Cedeira, pero agora vivo en Ferrol. Pero nese entre tamén estuve en 10 anos como emigrante. Con cantos anos aprendeu a coser? Onde aprendeu? En Cedeira, con unha gran modista. Tiña 14 anos cando empecé a aprendín a coser. As máquinas de coser antigas eran iguais que as de agora? E as planchas? Non. Sabes, cando empecé a coser, eu iba a coser á casa das señoras e tiña unha máquina que se lle daba a manivela para que cosera. E levaba na cabeza. Sabedes o que é un molido? É unha tela unha cousa de tela que se... Como unha rosca, non? Exacto, que se poñía na cabeza e eu poñía a máquina encima para ir á casa das señoras porque se a levaba debaixo do brazo. Pesábame moito. E daquela era así, e as planchas calentábanse con brasas e había que metelas encima da cociña e con bilbaína a cada momento. Bueno,
Qué mundo nos estás contando, ¿verdad? Sí, Esto para eles les parece casi ciencia ficción, ¿no? A que sí, comparado co que temos ahora, verdad? Por que elixiu o traballo de costureira? Porque sempre me gustou. A miña nai tamén cosía, e enseñábame de pequena a facer cousas, aunque a miña ilusión non era esa. A miña ilusión era ser enfermeira, porque eu tiña unha avoa que quería moito, non a quería, adoraba, e sufría moito porque estaba maliña. Entón, sempre lle doía a barriguiña, e resulta que sempre se frotaba a barriga, e eu axudáballe, pois calentaba as mans, frotáballe a barriga porque lle pasaba. E cando había sufrir, eu sempre lle decía que cando fora grande iba a ser enfermeira, pero a pobre non chegou a que eu fora grande. Entón, como estaba nunha aldea, o máis fácil para min era aprender a coser, que tamén me gustaba. E sigo me gustando moitísimo, a pesar que teño 80 anos, pero encántame. Era o seu soño? Casi, despois de enfermeira, casi era o meu soño, sí. Sí, porque además fixen cousas moi bonitas, non teño que dicilo eu, pero fixen cousas preciosas e gustábame moito. Cando empezas a facer un traxe, dices, boh, canto tempo, pero cando está feito, dices, que bonito me quedou. É unha satisfacción, e gústame, sempre me gustou, sí. Canto tempo leva na costura? Dende os 15 anos que estou cosendo, e teño 80, imagínate, 60 e pico de anos. Pero ten moi bon aspecto, ¿eh? É decir que, bueno, a costura é además moi guapa, con moi boa presencia. Se nota que eres costureira e que tes unha roupa bonita. Aunque faigo moitas outras cousas, porque, por exemplo, cando estuve en Suiza, ao principio traballei nunha fábrica de conservas, e tamén estaba moi ben. Despois ali tamén cosín. E logo, pois, así que aprendín a falar o francés e o italiano, que falabas ali, pois tamén fixen outras cousas un pouquiño máis importantes. E xa aos 10 anos volvín pa aquí, e foi cando volvín a coser, e xa hasta hoxe, sí. E unha das cousas importantes, que tuve na miña vida, que me pasaron, unha delas bonitas foi o ser emigrante, que a veces pensamos que os emigrantes veñen así. Non, os emigrantes son moi boas persoas todas. A min en Suiza trataronme moi ben, por iso cando ven xente de fora para aquí, tedes que ser moi amables e cariñosos con eles. Tamén nosotros temos que portarnos ben, non sempre é só eles, tamén nosotros, que é importante. É unha lección moi importante para todo o mundo, verdad que sí? Totalmente. Pero eu creo que hai poucas familias galegas que en algún momento na súa vida non tuveran algunha persona emigrada fora, non? Correcto. Verdad que sí? Na miña familia, cando eu me fui para Suiza, enfadáronse moitos. De feito, tiña un tío que casi non me falaba o que máis eu quería, porque decía que por que iba, que eu xa cosía aquí, porque me iba. Pero a min gustábame. Meu pai daquela xa estaba en Uruguai. Eu quería na Uruguai, non quería ir a outra cousa. En Suiza aprendín moitísimas cousas, aparte de aprender idiomas, porque aprendín francés, aprendín italiano, tamén estaba aprendendo alemán, o que pasa que xa me vin, e non din apenas poido saludar en alemán, pero francés e italiano, e indo sigo practicando porque teño familia ali. Entonces, falo, encántame. Que é importante saber outros idiomas tamén. Claro que sí, é importantísimo. É unha lección de vida, verdad? Totalmente. En todos os sentidos, para poder comunicarte de outra maneira. Poido vos contar unha anécdota pequeniña? Resulta que despois que pasou a pandemia, un ano despois ou así, eu estaba na calle Madalena e resulta que había un grupo de rapaces e rapazas que unha fixose unha ferida nunha man e foron á farmacia e colleron tiritas, pero claro, eran trozos grandes e había que cortalos e non tiñan con que. Entonces, entre eles eran belgas francófonos, falaban francés. Entón, buscaban unhas tixeiras e eles decían en francés. Eu sabía que conocía esa palabra, ou parola, como decides,
Pero naquel momento foiseme a onda e non me daba cuenta. Cando cheguei diante dunha tienda que hai na calle Madalena, vinas no escaparate e dixen, tate, eles están buscando unhas tixeiras. O que pasa que en francés dice si sou. Entonces din a volta pa xunta deles e dixen, mirade, nesa tienda tedes ali no escaparate máis grandes e máis pequenas. Grazas, señora, gracias. Ves, sempre é bon poder falar outras cousas, entender a xente e a veces poder axudar, que eso é importante tamén. Cal foi o traxe máis difícil que fixo? Perdón? Cal foi o traxe máis difícil que fixo? Bueno, para min os máis difíciles son os traxes de noiva. Aunque nunca os quería facer, pero tiña unha señora que me axudaba a coser e sempre me animaba. María, fai. E fixen algúns, non moitos, pero algúns. E son os máis difíciles, porque además sempre queres ser máis perfeccionista con eles e todo, e son os máis difíciles. É o máis bonito tamén. E de comunión fixen docenas, ese sí, que eran os que máis me gustaba facer, porque son moi agradecidos. Claro, porque son traxes únicos, son para un día solo na vida, non? Totalmente. Tanto os de novia como os de comunión tiñan que ser todos diferentes. E así eran preciosos. Ademais, cando os vías acabados, tan bonitos, con aqueles bordados, alorzas que se facían daquela, que agora xa non se fan tantos. Tamén hai moitos nos comercios, e hai de todos os precios, e podese comprar feito totalmente. É difícil ser modista? É como a todas as cousas, dependendo da ilusión que tú lle poñas e as ganas que teñas de facelo. A mí non me foi difícil porque me gustaba moito. Eu penso que non é, pero hai que poñerlle ilusión e ganas e querer traballar. Eu, claro, por suerte tiña moito traballo, a veces traballaba hasta de noite, pero porque me gustaba moito. Entón, non me costaba traballo ningún, non é difícil. Pero tens que estudiar tamén, porque vedes, eu tiño aquí un libro que vos lo vou enseñar, vedes? Nada, deixa. Mirade, todo isto que ten dentro, vedes? Aí, eu teño que hai que aprendelo, e sobre todo saber polo menos as 4 reglas para poder sumar centímetros, dividilos, multiplicalos, e todo eso, pero non é difícil, cando che gusta sobre todo, Leva moito tempo facer roupa, por exemplo, un vestido, un traxe. Sí. Perdona, repíteme. Leva moito tempo facer roupa, por exemplo, un vestido, un traxe. A unhas persoas máis, a outras menos, depende do tempo que lle dediques. Un vestido, ao mellor, se ti o faz seguido, un día e medio, xa está. O que pasa que nunca o faz nese tempo, porque ti prepáralo, corta, próbalo, cando che veñen, esperando a que che veñan a probar, pois tamén xa pasa un pouco de tempo. Despois volvelo a rectificar, volves á segunda prueba, e despois acabas. Entonces, nunca o faz seguido, pero non leva moito tempo. E, bueno, tamén depende da feitura que teña o vestido, porque se é un vestido liso de playa, pois leva pouco tempo, pero se en vez faz un vestido para unha festa que ten pois pliegues drapeados, sabes, xa leva máis tempo, pero non leva moito tempo. En que consiste o patronaxe? É moi complicado facer un patrón? Non é complicado, de feito, eu trouxenvos un que vos lo vou a enseñar agora. Onde está el papel? Está aquí? No, estaba dentro del libro. Es un papel fino. Es un papel fino. ¿Ves? Lo puedo levantar ahora. Bueno, María está enseñando ahora o patrón a as crianzas que están por aquí. Esto es un patrón. Espera, María, ven para o micro. Mira, este é un patrón. Mirádelo por aí. Eu non lle puxen centímetros, pero fixen un patrón para unha nena de 10 anos, que é máis ou menos o que tedes vos. Eso. Agora vou facer outra cousa que me vai permitir a señora. Eu agora vou no cortar xusto por donde teño as líneas marcadas. E en vez do patrón, que anos despois,
Unha plantilla. Poucas veces se fixo isto na radio, facer en directo, cortar un patrón, además adaptado á idade das persoas que están aquí na radio. Que maravilla, María. Para que vexan, a ver se despois me fan a competencia. Bueno, ela está recortando ahora polas líneas que había marcado. Isto agora sería unha plantilla que tal como está temos que poñela encima da tela para despois poder recortarla. Sempre se fan dobles e a tela tamén se pon doble, pero se eu agora abro, vedes, colle toda a parte de diante, bueno, pois dunha de vos, vedes? A que non é difícil? Claro que non. Este é simple, despois hai cousas máis. Eso, é como para facer costuras, por exemplo. Hai varios tipos de costura. Mira, eu trouxemos aquí unha tela que as nenas, que as chicas que aprenden a coser, primeiro de todo teñen que facer este trozo de tela para aprender as diferentes costuras. Entonces aquí temos unha costura francesa ou costura cega. Vedes que non se lle ven fíos por ningunha parte, que está cosida 2 veces. Despois temos a costura inglesa, que é esta. Os vaqueros, as costuras que teñen por aquí, esa chamase costura inglesa. Non sei de onde ven, ao mellor ven de América, porque como os vaqueros inventaron salir. Despois temos a bastilla picada, que agora as entretelas para poñer os cuellos así rígidos para que se enten ben, péganse. Pero cando eu empecé, había que coselos con puntadas, entonces chamábase puntada de entretelar, picado, chamábase picado. Despois temos puntada de escapulario, que son puntadas que se cruzan, parece punto de cruz, pero non é. E despois temos aquí os xales, como se dice en galego, ojetes, onde van os botos das camisas, que tamén se fan á man. Agora faise todo á máquina, pero eu daquela facíos á mão. E sabedes que me pasaba? Que de facer tantos, a veces, pinchaba o dedo, porque todo é así puntadas moi pequeniñas, pero quedaban geniales, e gustábame. Agora acabase de camiño, porque faese todos á máquina. É bastante difícil, verdad, facer os ojales, non? Sí. Os ojales, claro, se queres facer ben, además non vale o mesmo, non é a mesma cousa facelos nunha camisa, nunha blusa dunha señora que facelos nunha chaqueta de caballero, por exemplo, ou se queres facer os ojales de fío nun abrigo, sempre é máis complicado, levan un cordón, é máis complicado, pero que tamén quedan moi bonitos. Agora, os abrigos tamén se fan ojales de tela, cortanse, faise a abertura, e cortase un trociño de tela, e cósese e queda un ojal precioso, tamén de tela, pero eso faise sobre todo nos abrigos e nos chaquetós. Cal é mellor, a roupa que hai nas sendas ou a feita por unha costureira? Hombre, a ver, que che vai a decir ela? Que che vai a decir ela? Vale, porque que fai ela é artesanía pura, dura. Mira, vouche contar unha cousa. Eu, a veces ven á miña casa unha chica que está estudiando na universidade aquí en Ferrol, fai diseño de moda e xestión, e gustalle coser. Entón, pero seguro que non sabe coser. Non, está aprendendo un pouco, que fai, despois vou vos facer, porque a veces tamén me fai a min de modelo, facíame. Resulta que ela ven, cal era a pregunta? Cal é mellor, a roupa que hai nas tendas ou a feita por unha costureira? Exacto, mira, resulta que antes de ayer veu á miña casa, porque eu enseñolle a facer patrós, que ela tenos que facer na universidade. E díxome que vira unha chaqueta na tienda de Zara de polipiel que lle gustaba moitísimo, pero díxome, María, me encanta, pero claro, xa salín á calle e xa vin 4 iguales. No meu grupo de amigas hai 4 chaquetas iguales. No comercio pode coincidir que haya moitas pola calle iguales, mentras que se xa fai unha modista vai xa facer diferente, non vai haber ningunha como ela. É distinto, xa escolles outro modelo e xa é diferente. Non é que sea, agora hai moi boa roupa tamén nos comercios, pero bueno, se ti queres... Pero non é exclusiva. Exactamente, non é exclusiva como cando xa fai unha modista. A parte, as telas dos comercios veñen
tratadas de outra maneira, mentres que xa fai unha modista, collesla no comercio, colles outra tela diferente, e sempre queda distinto, que no comercio agora tamén apañan moi ben, Ensinou a alguén a coser? Perdona? Ensinou a alguén a coser? Sí. Más que enseñar, a ver, as señoras, porque viñan señoras, chicas tamén, pero as señoras que viñan máis ben aprender todo o que podían, pero facer cousas pa elas, sobre todo. Non lles interesaba ter un título de corte e confección ou algo así, pero saber facer cousas pa elas. Entonces viñan, traían as telas, facían patróns, cortaban, cosían diante de min e sempre revisadas por min. Agora que está xubilada, segue cosendo. A que se adica? Mira, agora que estou xubilada, faigo moitas cousas. Ainda sigo facendo cousas non para fora, pero para min e para as miñas fillas, para a neta, que é unha presumida, que ten 13 anos, e tamén así puntualmente para algunha amiga. Pero despois, na miña casa, alrededor, teño terreno e teño un huerto que me encanta, plantar lechugas e facer que tedes aí un amigo que é un pouquiño así travieso, ten moita enerxía, non sei se non levalo comigo para que me axude a plantar lechugas pola tarde, que lle vería moi ben. Tamén, agora xa non vou, pero tamén fun á universidade senior uns anos para quería aprender o inglés, para estar ocupada. Tamén faigo parte dunha rondalla, que tamén me gusta. En que rondalla estás? En cal estás? Na de Santa Uxía de Mandía, que hai pouco que estuvemos aí no centro social, que tamén me gusta moito, e salgo, socializas co xente e todo. Pódense facer moitas cousas, sempre que teñas boa voluntad e ganas de facelo, pódense facer moitas cousas. Non obstante, claro está, o que máis me gusta é cando chego pola tarde, e sentarme diante da miña máquina de coser e facer cousas. Fixeches algunha vez un vestido a algunha modelo famosa? Non cheguei a tanto, pero eu teño a miña modelo particular que vos la vou enseñar. A pena é que na radio non se ve, pero vosotros si a podedes ver. Eles van a ver, veredes. A ver. Está buscando no seu móvil. Mira, enséñaselo. Dinos quen é, María? É Alicia, a rapaza que ven a aprender a corte, a facer patros á miña casa. Ten 20 anos, vai facer 21, xusto o Día da Muller, fai 21 anos. É encantadora, é guapa, como podedes ver, xa hai moitos anos que a conozco, entón, porque a neta dunha amiga, dunha amiguísima miña, e por iso ela ven á miña casa. Xa vedes que ten un corpo precioso, pero ese traxe fixo ela, axudada por mí fixo ela. E agora a pregunta que lle facemos a todos os nosos convidados. Gústanlle os pementos de Padrón? Os que pican ou os que non? A min gustan os pimentos de Padrón. De feito, eu, cando é o momento, plantos no meu xardín, que me encantan. Planto outras cousas. A ver, que llevo. Bueno, está buscando máis cousas, está buscando outro modelo. Xa yo enseño só a señora, non se podedes ver. Pero eso, está buscando outro modelo de outro vestido da súa modelo particular. Sabedes cando estrenou ese? Ese fixo para o día de fin de ano. Para o día de fin, a festa que fan na universidade. Está moi orgullosa da súa modelo. Está moi orgullosa porque fai a roupa. Ela te enseñaste a facer a roupa, co cual é moi importante. Sí. Ela además fai patronaxe, pero tamén quere aprender ela as costuras e todo, porque además exixenllo na universidade saber facer cousas. E gustalle moito. Está a roupa dela, gustalle facela ela, porque como dixen antes, cando vai ao comercio repítense, e a ela gustalle facer cousas originais para ela. Sí, gustalle. Para rematar, agradecerlle que nos acompañara. Foi un placer escoitala. Tamén queremos agradecer a todos os membros de Radio Filispín que nos convidasen. Para nós foi unha gran experiencia e pasármolo moi ben.
Moitas gracias, bonitas. Pero tedes algunha pregunta máis que facerlle? Sí? A ver, Mai. Venga, vamos por orden. A miña nai naceu en París. A ver. A miña nai naceu en París e eu sei francés. Tu parles français? Oui, C'est vrai? oui. Oh, ça me fait plaisir de parler avec toi. Oui, c'est bien. Tu vois comme c'est joli quand on se retrouve. Des gens qu'on ne se connaît pas et on peut parler, hein? Oui. Merci pour le dire. De rien. Alguna pregunta máis? Aquí. ¿Por qué lle pusisteis este nombre a radio? Pregunte para min. Bueno, a radio é porque, bueno, é algo moi mítico aquí en Ferrol, xo sabedes, non? Ir a todo Filispín, non? É dicir, é unha palabra que solo se utiliza aquí, que non sei se sabedes o que quere decir. Non sabedes? É ir moi rápido, non? É unha palabra que se tomou de fora de unhas persoas que viñeron por aquí. Bueno, algunha pregunta máis? Mi madre, digo, la abuela, sabía coser y le enseñó a mi madre, no, pero mi madre no es costurera. ¿Es normal que, aunque sepa coser, no cosa? Sí, es muy normal. Sí, es normal. Hay gente que le gusta saber, pero que no le gusta seguir cosiendo para la gente. Y entonces, cambiei de idioma. É moi normal. Hai moita xente que sabe coser para sí mismo. Por exemplo, subir ya un pantalón vaquero, poñer unha cremallera ou arreglar un vestido, pero que non lle gusta coser para fora. É normal, sí, hai moita xente. A miña avoa cose, a ela tampouco le gustalle coser, pero cando se nos rompe algo, un botón, unha sudadeira, gustalle arreglar. Claro, exactamente. Sabedes unha cousa? Todas as amas de casa debían de saber facer eso tamén. Sí, porque é moi importante. A miña nai, cando se me rompe algo, o arregla, lle encanta. Claro, efectivamente. Eso é importante. A ver. Yo nací en Honduras. Mira, ven aquí. Yo tuve en mi casa, estuve malita y tuve en mi casa una chica que me ayudaba a trabajar mientras estuve mala y era de allí y era encantadora. Bueno, máis preguntas que queredes facer ou máis comentarios? Vamos por orden. O meu pai traballa en Cedeira. Sí. Sí, na óptica en Candieira. Sí, sei onde está, sí. Pois eu nacín en Esteiro de Cedeira. O que pasa que vim para Ferrol con 20 anos. Estuven aquí cosendo 2 anos e despois con 22 xa me fun para Suiza. Pero ainda estuve en Cedeira o outro día. A ver. Cuántos anos ten? Xa o dixo antes. Teño 80 anos. 80 anos. Mira, ven aquí. Eu vou ir, ti tes moita enerxía. Eu teño un xardín precioso. Por que non ves comigo plantar lechugas pola tarde? Casi gastas esa enerxía que tes. Sabes ganchillar? Sí, sei ganchillar, aunque é unha cousa que nunca me gustou moito facer. Pero sabedes por qué? Porque eu tiña unha sogra que ganchillaba de maravilla e fíxome tantas cousas que eu non necesitaba ganchillar. Pero, sin embargo, encántame, a parte da costura, facer punto, tricotar, calcetar, como decimos vulgarmente. Encántame, facíalle chaquetas ás miñas fillas, sí. Cando algo se me rompe, a miña nai ou a miña avoa me o cose. Sí, claro, eso é importante. E ti tamén debías de aprender. Sí, es que xa sei. Sabes, ves? Xenial, porque eu cando miña mãe me empezou a enseñar, ainda era un pouquiño máis pequena que ti. E mira que ben me veu para despois,
A miña avoa cose a veces me sube as cousas cando me quedan pequenas. Claro, claro, ves? Estupendo, estupendo. Traballastes algunha outra cosa? Sí, bueno, cando estuve en Suiza traballei noutra cousa. Empecé en Suiza a traballar, estaba limpando verduras. Era unha fábrica de transformación de leite e facían conservas. Entonces, o primeiro día que empecé a traballar ali, puñeronme a limpar champiñóns, fungos. E, por certo, teño que contarvos que eu tiña o pelo moi largo, sempre había que poñer unhas gorras na cabeza para ter o pelo recollido para que non caeran na comida, nas verduras que estábamos preparando. O segundo día que estaba ali, veu o xefe de personal a preguntarme, pedir os meus datos, e veume que eu tiña o gorro posto aquí detrás con unhas pinzas porque me parecía que estaba máis guapa. E el colleu os datos, e unha vez que me colleu os datos, arrancou o gorro e díxome: señorita, usted está aquí traballando, non está nunha festa, así que ten que tapar o pelo todo, que é moi importante que non caiga o pelo nas verduras. Vaya ao baño, tape o pelo todo e cando se vaya pode os palear todo se quere. Pero aquí ten que estar recollido. Non chorei de milagro, pero estaba colorado como que tiña razón, porque estábamos traballando, limpiando champiñós, e despois, bueno, estuve ali unha temporada, pero despois xa me chamaron para remendar a roupa, e ali estaba moito mellor, que era o que me gustaba a mí. A ti te gustou vir a Ferrol? Sí, gustoume vir para Ferrol, sí, porque eu estaba en Esteiro de Cedeira, era unha aldea, poucas cousas había ali, estaba ben. Aparte ali non me deixaban salir porque todo estaba lexos, e aquí tiña todo, podía ir ao cine, tiña todo cerca, era máis divertido, claro, era máis divertido. É moi difícil falar en moitos idiomas? A ver, depende, se che gusta aprendelos, non é difícil para min. Non foi difícil aprender o francés porque me interesaba moito, porque ali falaban todo francés ou italiano, e eu, para poder entenderme, pois aprendín o francés, porque unha vez unha señora, unha encargada, díxome que collera ali unha bandexa e que a levara para outra mesa. Como eu non a entendía, unha compañeira pregunteille, e a compañeira, por gastarme unha broma, en vez de decirme unha bandexa, díxome outra cousa. E cando eu fun poñer aquela cousa que a señora me dixo na mesa, a encargada riñeume. E eu, claro... É dicir, que aprendiche un pouquiño por necesidade, non? Aí está, cando vas ao estranxeiro, si queres estar ben e entenderte e facer as cousas ben, tens que aprender. Os emigrantes aprendemos sempre por necesidade, pero agora vemos moi ben, porque ves... sei 2 idiomas, o italiano tamén o aprendín por obligación, porque o meu marido era italiano, e se quería falar cos meus sogros tiña que aprender italiano, porque eles non aprendían o castelán, e eu aprendín tamén o italiano. Eu planto na miña casa, teño plantas. A planta de begonia, unha que non sei, outra que non sei. Como se chamaba a que espanta os mosquitos? Bueno, hai varias, hai malva, pero eu teño tamén o jazmín. Diante do porche teño unha planta grande de jazmín, e esa non veñen os mosquitos porque huele demasiado fuerte. Os mosquitos non queren olores lindos. Ou patacas, un invernadoiro mini, un árbol que plantou a miña nai que ten máis ou menos 15 anos, Sí. Un aguacatero. Ves? Has falado en outra radio aparte desta? Perdona? No. Sí, se fueras... É a primeira vez? Sí. Que ben, benvida. É a primeira vez que falo nunha radio e diante dun público tan estupendo. Además, preguntas interesantes, contame. Quen che ensinou a coser? Unha señora de Cedeira que se chamaba Gloria de Candales. Chamábase así. Era unha señora encantadora e cosía unha maravilla, sí.
Ademais, daquela non se facía patrós todo o día, axudábamos ya ela a coser, e un día a semana, cando facíamos os patrós en papel, e cosíamolos e todo, para aprender ben, sí. A ver. Mi tia avoa tamén é costureira. Ves? Estupendo, pois felicita ya da miña parte, que é unha cousa moi bonita. A miña tía antes traballaba nunha fábrica de costureira, pero agora que está xubilada tamén fai cousas para a familia. Claro, exactamente, exactamente. Eso é estupendo. Eu tamén teño un huerto. Eu planto lechugas, tomates, e tamén plantei un manzano, un limonero e un laranxo. Ves? Bueno, vamos a ir cas últimas preguntas, vale? Sí, veña. A miña madre, Miriam, tamén sabe coser. Sí, ves? E tamén se arregla cousas. A veces. Claro, claro, é importante, é o que dixen antes. As mulleres podemos facer moitas cousas, podemos facer todos os oficios, todas as profesións e todo, pero cando estamos na casa é importante tamén saber facer esas cousas pequenas, costura, calceta, todas esas cousas entreteñen moito e ademais son prácticas que axudan. Bueno, a última derradeira pregunta. Vamos alá. A miña outra avoa tamén cosía, pero meu pai non quiso saber coser. Ah, bueno, é verdade. En problema. Sin embargo, hai grandes modistos, non? Totalmente. Hai moi grandes modistos e diseñadores. Mirade, o meu marido non sabía coser tampouco. E cando lle caía un botón, se eu non estaba para coserlle, sabedes con que o cosía? Con que? Con un alambre. Metía yo alambre polos furados, retorcía e aguantaba yo o botón. Pero eso non se fai. A ver. Bueno, a última. A última. A última pregunta. A miña nai tamén cose. Sí. Bueno, a últimas preguntas, vale? Moitas gracias por vir aquí, moitas gracias por esta experiencia tan bonita. Gracias a vos, gracias bueno, a vos. Que conserves este humor e esta alegría durante moitos anos. Gracias. Eres un orgullo, eres un exemplo a seguir. O humor nunca se debe de perder, sempre se debe ser positivo, porque senón a vida é complicada. Sí, así que o humor sempre pa diante, sempre, sí. Gracias por recibirme aquí, porque eles pensaran en min para isto. Gracias, chicos. Vou volo decir para que sepades o importante que é que aprendades na escola. Vou vos decir gracias en varios idiomas. Permitidesmo? Primeiro, en español. Moitas grazas. Ahora en francés. Merci beaucoup. A tu aussi. Grazie mille en italiano. Como se dice en portugués gracias? Gracias. Moito obrigado. Exactamente. En alemán dice... que se me olvidou. No, danke schön. Gracias a todos, chicos. Bueno, y vamos a rematar Ella se ha cansado de tirar la toalla, se va quitando poco a poco de la araña. No ha dormido esta noche, pero no está cansada. No miró ningún espejo, pero se siente todo guapa hoy. Ella se ha puesto color en las pestañas, hoy le gusta su sonrisa. No se siente una extraña, hoy sueña lo que quiere, sin preocuparse por nada. Hoy es una mujer que se da cuenta de su alma. Hoy vas a descubrir que el mundo es solo para ti, que nadie puede hacerte daño, nadie puede hacerte daño. Hoy vas a comprender que el miedo se puede romper con un solo portazo.
Hoy te vas a querer como nadie te ha sabido querer. Hoy vas a mirar pa'lante, que para atrás ya te dolió bastante. Una mujer valiente, una mujer sonriente, mira cómo pasa. Hoy nació la mujer perfecta que esperaban, ha roto sin pudores las reglas marcadas. Hoy ha calzado tacones para hacer sonar sus pasos. Hoy sabe que su vida